Fixeron unha publicidade moi bonita, pero 4 meses despois non se ve nada. Podes dar unha volta por o pobo, non se ve nada do que falaron, do que prometeron, do que dicían que iban cumprir, e as insuficientes axudas que enviaron. O alcalde está tirando de todo o que pode, pero baixo a responsabilidade dele, porque o que está facendo tiña que ser a Xunta encargada de facer todo isto de riba. As axudas que lle están dando para isto do incendio non sei para onde as levan. Aquí non veo nin Dios. Estuvo o lume, se empezou ali enfrente, no Montaquel, e para chegar aquí tardou casi 2 días. E non veo nin Dios a facer nada. Isto foi a administración o que deixou pasar todo isto, e a administración era quen tiña, que é o que nós pagamos os impostos e temos dereito, uns direitos que non nos están dando.